Que tal? Moi boas tardes. Galicia terá os PAC abertos ás 24 horas, sábados, domingos e festivos. Unha medida que virá acompañada dun reforzo de persoal. O Sergas creará máis de 200 prazas nos próximos anos. O reto é asegurar a asistencia médica fora dos hospitais en todo momento. Renfe vese obrigada a recorrer autobuses para manter hoxe parte do servizo en Galicia. Ocorreu en 6 trens do Eixo Atlántico esta mañá e pola tarde haberá outros 3 traxectos máis que tamén se farán por estrada. En total, 9 servizos afectados. Segundo a compañía, o problema está na falta de persoal. Faltan 4 maquinistas para cubrir todos os trens previstos. No xuízo da Operación Kitchen, que investiga unha suposta trama parapolicial para espiar a Luís Bárcenas e roubarlle información sensible do PP, hoxe produciuse un momento clave. O que fora tesoureiro popular confirmou ante a Audiencia Nacional que, cando estaba en prisión, encargou a outro preso borrar audios comprometidos relacionados co expresidente Mariano Rajoy. Y que yo le daré la instrucción de cuándo hay que destruir esa información. De Alex, hay que destruir todos los audios de MR cuando yo te dé la orden. No debe de quedar nada, es mi compromiso. Hoxe escoitamos a Manuel Reija, o loteiro acusado de estafa por tentar quedar cun boleto da Primitiva premiado con case 5 millóns de euros. Era un dos momentos máis agardados do xuízo e no seu testemuño mantén a súa versión. Asegura que o boleto apareceu na administración e que nunca enganou ao cliente. Se lo queda, no informa al apostante de que ha resultado ganador y así le hace creer que no tiene ningún premio. En absoluto, eso es mentira. E tamén mantivo a súa versión o autor confeso do asasinato de Enrique Bolívar, desaparecido en Abadín. Javier Montero compareceu hoxe ante o xuíz e insistiu en que todo foi un accidente, que o atropelou e ocultou o corpo porque se asustou. Pero a investigación apunta noutra dirección e todo indica que non foi un feito casual. Tamén lles falaremos da fazaña de Chula. Trouxo ao mundo 3 becerros. Isto en si mesmo xa é raro, pero é que ademais naceron en só media hora e prácticamente sen axuda. Deportes, nova final pro Depor, xogan esta tarde contra o Mirandés en Riazor e contra un equipo moi necesitado de puntos. A cita é ás 8:30, os de Hidalgo quedanlles tan só 7 partidos. No tempo segue indo calor, pero quizáis non tanta como a onte, sobre todo na costa coruñesa. Polo demais, toca estar atentos ás tormentas que poden caer en zonas de montaña este serán e en case calquera punto de Galicia mañá. Os puntos de atención continuada, os PAC, van estar abertos ás 24 horas, sábados, domingos e festivos. O Sergas vai reforzar estes centros coa creación de máis de 200 novas prazas de médicos e enfermeiros. Gloria. Sí, Marta, efectivamente, son en total 211 novas prazas nos próximos 3 anos, como ti ben dis, a maioría delas para médicos e para enfermeiros. A partir de agora, cando unha persoa precise asistencia médica non hospitalaria en calquera momento do día durante a fin de semana, deberá acudir ao punto de atención continuada que lle corresponda. Ademais, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, tamén anunciou aquí esta mañá que despois de chegar a un acordo cos sindicatos vai haber melloras laborais e salariais pro persoal dos PAC. Calquera paciente que precise atención médica non hospitalaria un sábado á mañá poderá ir ao seu PAC. A partir de agora, todos estes centros abrirán en Galicia a fin de semana completa. A maioría xa estaban funcionando as mañáns dos sábados, pero agora se realiza e, unha vez entrado en vigor este decreto, queda blindado que todos os puntos de atención continuada de Galicia estean funcionando 24 horas, sábados, domingos e festivos. Para facer posible esta reorganización, reforzarase o persoal de aquí ao 2028 con 100 médicos e médicas máis, 80 prazas de persoal de enfermaría e 31 postos para outras categorías. Hoxe tamén aprobamos as melloras retributivas e laborais, logo de chegar en mesa sectorial a un acordo cos sindicatos. O presidente tamén fixo balance dos cribados de cancro de mama en Galicia que permitiron reducir a metade as extirpacións de peito dende o ano 2000. Esta detención temperá a partir dos cribados permitiu reducir máis dun 20% a taxa de mortalidade por cancro de mama.
Precisamente para detectar máis rapidamente o cancro, o presidente do Goberno anuncia o destino de 30 millóns de euros a digitalizar equipos que analizarán as mostras nos hospitais de toda España. Médicos puedan combinar la información del tumor con los datos genéticos del paciente. ¿Y esto qué va a permitir? Bueno, pues afinar mucho más el diagnóstico y elegir el tratamiento oncológico para cada persona. Lo segundo que va a lograr es que el conocimiento no dependa de dónde vivas, porque los especialistas van a poder compartir esa información. Se vostede está pendente das oposicións á Xunta de Galicia a Tenda, para este ano a oferta pública de emprego inclúe 1.200 prazas. A maior parte delas, un 70%, van ser de libre acceso. Esgotamos en esta oferta de emprego público unha vez máis a taxa máxima de reposición que permite o Estado. Saben que isto é normativa básica, por lo tanto non podemos superala. E continúa tamén o proceso para ampliar o parque de vivenda pública. Santiago vai sumar 3.600 novos pisos, o 80% protexidos. Estarán na zona norte da cidade e a previsión é licitar a obra de urbanización o ano que ven. A mañá foi moi complicada para os inmigrantes que querían regularizar a súa situación. O sistema informático de correos onde acudiron as persoas con cita presencial caeu. Así que houve problemas para poder rexistrar a documentación. Llevo aquí 4 horas, más porque llegué a las 7:30. Por si acaso había cola, llegué temprano. Y nada, toca tener paciencia y esperar porque el personal ha sido súper amable. Correos de verdad que se han portado súper bien, pero es cuestión de la plataforma. Imagino que está colapsado por todas las solicitudes. Os inmigrantes ían con cita e con moita documentación. Contáronnos que paga a pena esperar polos papéis para poderen traballar con todo en regra. Imos ver a Diana moitas veces neste vídeo. Chegou antes das 8 á central de correos en Vigo. 2 mostradores recollen a documentación dos migrantes. Son moitos papéis. Trouxemos o pasaporte, o pago da taxa e o padrón. E máis, hai citas cada 20 minutos, pero neste primeiro día o proceso vai lento e ás 12 cae o sistema informático de correos. Porque, bueno, son los primeros días, así que, bueno, tenemos que tener paciencia. Transmitir tranquilidade, non fai falta nin presencia policial, nin vai haber ningún problema de ningunha índole, somos personas civilizadas. Yo necesito trabajar, porque tengo una niña de 5 añitos. Entonces, lo que me importa es trabajar para ella. Já passo há 3 anos ilegal aqui e, todavia, tive que trabalhar no negro, fazer alguma coisa pequena. A admisión a trámite das solicitudes habilita automáticamente para residir e traballar en España. Logo, debe confirmar o permiso. Diana leva esperando 6 anos e 4 horas. Cada caso es un mundo, pero en mi caso particular lo he solicitado ya más de 3 veces y por cambios de la ley no se ha concretado. As solicitudes poden presentarse ata o 30 de xuño, tamén pola internet. Os socialistas galegos ven moi positivo este proceso de regularización e recordan que vai beneficiar unhas 10.000 persoas en Galicia. Preto de 10.000 persoas que levan semanas agardando por este momento. Son persoas que xa viven aquí, que xa traballan aquí, pero que ata hoxe o fan sen contratos, sen dereitos e sin cotizar. E concellos gobernados polo PP van votar mocións pedindo que se paralice este proceso de regularización. O Goberno Central acúsaos de poñer obstáculos. No es de recibo que estemos encontrando obstáculos por parte de ayuntamientos para poner trabas que no se las están poniendo al Gobierno de España, sino a los ciudadanos que tienen, como vemos, esperanzas puestas en este procedimiento. Que se paralice este disparate, que no tiene ni pies ni cabeza. Además, nuestros alcaldes se dirigirán por escrito a los delegados del Gobierno en las distintas comunidades autónomas afectadas, para exigir explicaciones por el caos generado.
Unha imaxe que se repite estes días diante de distintos consulados ou oficinas para iniciar os trámites necesarios para a regularización. E esta, neste caso en Barcelona, no distrito de Ciutat Vella. Algunhas persoas agardaron toda a noite e queixanse de que levan moito tempo esperando. Outras imaxes son de Valencia. Moitas persoas acudían solicitar o certificado de situación de vulnerabilidade. Foron tantas de feito que colapsaron os servizos sociais. A opositora venezolana María Corina Machado continúa en España nunha visita que xerou polémica despois de que a Premio Nobel da Paz rexeitase reunirse con Pedro Sánchez. María Corina Machado continúa coa súa axenda en España. Nela non hai ningún encontro co goberno de Pedro Sánchez. O ministro de Exteriores critica a súa decisión. Ya ha escogido actuar como una líder ideológica y por eso ha decidido reunirse solo con una parte del espectro político español, con la extrema derecha española. As palabras de Álvarez chegaron a oídos da opositora venezolana. Las declaraciones recientes y las agresiones que se han visto en estas últimas horas explican muy bien la decisión para tener ciertas reuniones y otras no. A primeira hora si estivo acompañada dun socialista, de Felipe González. Preguntaronlle ao expresidente que opina de que Machado non quisese reunirse con Sánchez. Bueno, que podía haberlo hecho. O goberno e os seus socios critican a postura da Premio Nobel. Ella se reunirá con quien quiera, pero incomprensible. Creo que es una falta de respeto. Pro líder do PP, Machado acertou. Tener una reunión con el presidente del gobierno que ha compadreado, que sigue todavía compadreando con el régimen de Maduro, no tiene ningún sentido. No que si coinciden o goberno e a venezolana en condenar os cánticos racistas que se escoitaron en Madrid o sábado pasado. O barómetro do CIS de abril, o primeiro tralo inicio do xuízo do caso Coldo, sitúa o PSOE en cabeza e amplía a súa vantaxe. Pedro Sánchez gañaría as eleccións co 36,4% dos votos. O PP permanece estancado a 13 puntos de distancia e o Vox obtería 2 puntos menos que en marzo. Sumar tamén perde apoios e o BNG resta tamén porcentaxe de apoio. Neste mes o CIS outorgalle o 0,8% dos votos. A comparecencia de María Jesús Montero no Senado estivo marcada pola tensión, polo intercambio de acusacións co PP. A exvicepresidenta desmárcase dos rescates de Europa Plus Ultra e carga contra o Partido Popular. Acúsao de querer sacala da precampaña andaluza. Nin un segundo de tregua. Le pido, señora Montero, que se tranquilice. Estoy muy tranquila. A María Jesús Montero acusa ao PP de sentala na comisión por un único motivo. Se debe a que soy la candidata del PSOE de la Junta de Andalucía. E saltaron chispas coa presidenta. Señora Montero, hasta aquí hemos llegado. Eso en canto ás formas. No fondo, a Montero preguntarlle polo funcionamento da SEPI na súa etapa a fronte do Ministerio de Facenda. O PP sinala como a vicepresidenta das comisións e acusa de amparar a corrupción dentro da sociedade estatal. Como exemplos puso os rescates de Air Europa e Plus Ultra. Noticia de hoy. La SEPI perdona a Plus Ultra. Ya tiene su foto. No existe irregularidad en la concesión de las ayudas. Señora Montero, o lo sabía y lo ocultó, o miró hacia otro lado, o lo que es peor, no se enteraba usted de nada. Agora a candidata socialista á Junta de Andalucía tamén se desvincula da investigación que pesa sobre Javier Fernández, un nomeamento proposto por ela. Fue de un periodo posterior a su salida de la SEPI. O PSOE afeoulle aos populares montar un teatrillo para intentar destrozar políticamente a súa candidata en Andalucía. No xuízo do caso Kitchen, Luis Bárcenas recoñeceu esta mañá que contratou un preso do cárcere de Soto del Real para eliminar uns audios relacionados con Mariano Rajoy. O extesoureiro explicou que esas grabacións estaban na nube e que deu instruccións para borralas. Tamén denunciou que sufriu maltrato por parte de funcionarios da prisión. O interno a quen Luis Bárcenas lle encargou o borrado deses documentos aproveitou un permiso penitenciario para facer o traballo, polo que lle cobrou uns 4.000 euros. Bárcenas recoñeceu no xuízo a nota manuscrita en que lle deu as instruccións. Los audios relacionados en este caso con MR, que era Mariano Rajoy. Dice Alex, hay que destruir todos los audios de MR cuando yo te dé la orden
no debe de quedar nada, es mi compromiso. O ex tesoureiro do PP soubo da presunta trama de seguimento á súa familia a través dun xornalista. De una operación policial sin respaldo judicial para espiarnos, me parece de película, no me lo creo. Nunca pude pensar que supuestamente personas a las que yo suponía que eran serias pudiesen organizar una operación de estas características. Luís Bárcenas denunciou tamén o maltrato que sufriu en Soto del Real a raíz de declarar contra o que fora o seu partido. A partir de ese momento cambia la actitud drásticamente. Yo declaro ya con toda contundencia lo que creo que debo de declarar y que es la realidad. Filtran el día 21 al diario ABC mi foto de ingreso en el centro penitenciario. Todos los que estaban saliendo llevaban las esposas puestos por delante y a mí me las puso primero por detrás y luego las apretó de una forma absolutamente que no, en fin, insoportable. Tamén está prevista para este luns a declaración da esposa de Bárcenas, Rosalía Iglesias. No Concello de Lugo colle forza a posibilidade dunha moción de censura. O PP estuda presentar as 13 firmas necesarias para desbancar da alcaldía o socialista Miguel Fernández. Unha desas sinaturas sería a da exconcelleira socialista María Reigosa, que abandonou ese grupo hai un mes. Reigosa xa confirmou a varios medios que está disposta a apoiar a moción de censura. Falta un ano para as eleccións municipais e os partidos á esquerda do PSOE comezan a moverse. En Vigo, Sumar Galicia propón unha candidatura conxunta con Esquerda Unida, Verde Seco, Anova ou Podemos. Queren identificar puntos programáticos comuns e tentan construir unha alternativa baseada na unidade de forzas progresistas. De verdade, de celebración. Inditex sitúase entre as empresas con mellor reputación de España en 2026, segundo un informe dunha consultora privada. A multinacional galega con sede en Arteixo ocupa o cuarto posto, só por detrás da Fundación La Caixa, El Corte Inglés e CaixaBank. Os autores do estudo destacan especialmente a súa capacidade para crear vínculo emocional cos consumidores e tamén con outras empresas. O BNG reclama a Xunta un plan específico de axudas para o sector marisqueiro. Recorda que está especialmente afectado polos temporais do inverno e a suba do prezo dos combustibles a raíz da guerra. Que se demande a declaración de zona de emerxencia por borrascas a toda a zona litoral afectada polas borrascas que vivimos neste ano. En segundo lugar, creemos que hai que aplicar bonificacións para as cuotas das mariscadoras con efecto retroactivo desde o mes de novembro. E mentres Galicia leva as súas demandas a Bruxelas, o Goberno pídelle á Unión Europea que a pesca e a acuicultura sexan declaradas sectores estratégicos para ter prioridade nas políticas comunitarias. Reclama máis peso para Galicia como principal rexión pesqueira e medidas para reducir a dependencia de produtos do mar procedentes de terceiros países. Complícase a segunda rolda de negociacións entre os Estados Unidos e a Irán que deberían celebrarse mañá en Pakistán. Agora mesmo están no aire, despois de que o exército estadounidense interceptara no Estreito de Hormuz un buque iraniano que se dirixía a un porto do seu país. Primeiro lanzáronlle un mísil e logo os marines abordárono dende un helicóptero. Tras este incidente, as autoridades iranianas din que non teñen interese en retomar as negociacións. Aseguran que o bloqueo de Hormuz por parte dos Estados Unidos é un obstáculo para esas conversas. Esta mañá o rei Filipe VI recibía en Palacio o novo presidente de Portugal, José Seguro, que desta forma cumpre coa tradición de elixir España como primeiro destino dos seus desprazamentos internacionais. Tras o recibimento, os reis ofreceron un xantar de honra ao xefe do Estado portugués e a súa dona. José Seguro tamén se reunirá co presidente do Goberno, Pedro Sánchez. A mañá foi ben complicada para os usuarios do tren no eixo atlántico e é que se suspenderon ata 9 frecuencias entre Vigo e A Coruña pola baixa de 4 maquinistas. Como non puido cubrir esas quendas, Renfe organizou un plan alternativo e o que ia ser unha viaxe en tren acabou sendo un traxecto por estrada. Si para eses viaxeiros que chegaron á estación e se toparon con que non tiñan tren, o plan alternativo foi virse aquí, por exemplo, a estación de autobuses de Vigo onde estamos nós. Durante toda a mañá saíron e chegaron eses buses con afectados nun plan alternativo deseñado para garantir a mobilidade. Máis frecuencias pola mañá cedo, pero será así durante todo o día. Renfe indica que son 2.100 prazas as suspendidas pola falta de 4 maquinistas, sen aviso previo, o que fixo imposible
imposible suplir con cambio de quendas. 7 dos servicios cancelados tiñan orixe aquí e destino tamén en Vigo Urzaiz. A semana comeza con incidencias nos trens en Galicia. Suspendéronse 9 servizos de media distancia no eixo atlántico con máis de 2000 prazas. A maioría son conexións entre Vigo e A Coruña dende primeira hora da mañá que se están a realizar igualmente en autobús, pero tardan algo máis. Al final afecta el tener que estar cogiendo trenes constantemente y siempre hay alguna incidencia, aunque sean unos retrasos de media hora, pero siempre pasa algo. Renfe explica que tiveron que anular os trens pola ausencia de 4 maquinistas en aviso previo, o que impediu reorganizar as quendas. Avisaron os pasaxeiros por teléfono e por correo electrónico de que irían en autobús. Chegamos como 20 minutos de retraso solo, o sea, tampouco temos ningún problema. Os máis apurados eran os que chegaban tarde ao traballo ou tiñan conexión con outros trens. Tengo combinación con uno a Madrid. Espero que llegue. Solamente eso, ese es el único problema. O que non está confirmado é se a ausencia dos maquinistas se debe a un conflito laboral encuberto que podería repetirse nos próximos días. De momento, esta tarde, os trens suprimidos son o Vigo-Santiago das 5:15 e a conexión da capital galega con Vilagarcía das 7 ida e volta. Coa mirada máis a longo prazo, a Xunta pídelle a Renfe que lle explique en que consiste o plan de mellora que ten previsto implantar daqui a final de ano en Galicia. Nos o que lle pedimos é que se melloren os trens, que teñamos máis frecuencias e que teñamos máis prazas disponibles e, sobre todo, que teñamos un interlocutor para poder trasladar todas as queixas que dende aquí observamos e que tamén que nos den as novas directamente e non ter que enterarnos pola prensa. Non foron os únicos incidentes o deste luns, tamén se repetiron os problemas na liña de alta velocidade entre Madrid e Sevilla. Os distintos trens tiveron atrasos a primeira hora da mañá por unha incidencia nunha maquinaria da vía. Os atrasos chegaron a ser de ata 45 minutos. Pouco despois das 10, a circulación foise restablecendo. E atendan un novo sinal para reducir a velocidade nas estradas galegas. Son os chamados dentes de dragón que avisan os condutores de que hai que aminorar a marcha. Mariola. Como dentes de dragón son estas marcas viais, uns pequenos triángulos pintados no lateral da calzada que crea un efecto óptico de estreitamento do carril. Serven para animar os condutores a reducir a velocidade na entrada dun casco urbano ou nunha zona de elevada sinistralidade. A Dirección Xeral de Tráfico calcula que con esta medida, que xa se utiliza noutros países europeos, consegue reducirse nun 25% o número de accidentes. É unha máis das medidas que se inclúen nese plan da Dirección Xeral de Tráfico para reducir as mortes nas estradas á metade de aquí ao ano 2030. E podemos estar ante unha ponte de maio complicada se van viaxar en coche, porque se acaba de convocar unha folga no sector das gasolineiras en toda España. En concreto, pros días 30 de abril, un paro entre as 12 e as 4 da tarde, e o 3 de maio durante todo o día. Con estes paros, os traballadores queren forzar o desbloqueo da negociación do seu convenio colectivo. Estamos nun día decisivo no xuízo contra o loteiro da Coruña, que está acusado de quedar coa primitiva premiada con 4,7 millóns de euros. Manuel Reija insiste na súa inocencia. A súa declaración era a máis agardada e tras 14 anos, este luns o loteiro de San Agustín prestou declaración e fixo negando toda a acusación que se verte contra él. No es cierto que usted, al comprobar cuando el apostante le da esas 13 presentaciones al cobro, usted al ver que le sale un premio superior, se lo queda, déjeme terminar y luego me contesta, se lo queda, no informa al apostante de que ha resultado ganador y así le hace creer que no tiene ningún premio? En absoluto, eso es mentira. Eso es mentira. Detallou que cando comprobou a primitiva premiada con 4,7 millóns de euros na súa administración de San Agustín fixo nun momento no que non había ninguén. ¿Me está diciendo que es posible que fueran personas distintas las que hicieron las apuestas, dos apuestas exactamente iguales, con dos presentaciones al cobro? Yo sé que sigo atendiendo a gente y no tengo la menor idea. O sea, no me hago ese planteamiento en absoluto. Bien. No puedo identificar nada. O sea, quiero decir, yo sigo atendiendo a gente que me presenten en unas octavillas para echar y punto.
Contou tamén que agardou ata rematar a xornada da mañá para ir á Delegación de Loterías a contarlle ao seu irmán Miguel, delegado provincial e agora tamén acusado, que atopara un boleto cun premio superior. Dixo que a súa reacción fora de sorpresa e que lle aconsellou levalo de volta á administración por se esa tarde ia alguén a reclamalo. O autor confeso da morte de Enrique Bolívar en Abadín mantén ante o xuíz que atropelou de xeito accidental o ancián, pero que logo entrou en pánico. Isto é o que lle dixo esta mañá na súa declaración. Alejandro, máis datos. Sí, Marta, e hasta ahora temos noticia de última hora porque coñecemos o ditame da xuíza que decreta prisión provisional para o autor confeso do crime de Enrique Bolívar, investigado por un presunto delito de homicidio. Un ditame que chega despois desa declaración que se prolongou durante 2 horas en a que contestou a prácticamente todas as preguntas. Como ti ben adiantabas, durante o seu testemunho afirmou que sí, atropelou a víctima, que sostén que segue sendo un accidente e que no momento dos feitos entrou totalmente en pánico. Pola súa banda, a letrada que representa as familias segue sostendo que este crime foi premeditado e que durante o seu discurso incurriu nunha serie de contradiccións. Declaración que chega despois de que nas últimas horas coñecemos que eses restos osos atopados no Piñeiral de Quende sí que se corresponden co ADN da víctima, pero como ben decimos, noticia de hai uns minutos que nos informaban os letrados, a xuíza da prisión provisional para o presunto para o autor confeso do crime de Enrique Bolívar. Enrique Bolívar Díaz desaparecera de Fontepresa, o lugar de Abadín onde vivía, o 3 de setembro de 2023. Nun principio considerouse unha desaparición fortuita. Durante días, a familia, os veciños e efectivos de emerxencias co apoio de cans e medios aéreos rastrexaron a contorna na súa busca sen éxito. Ao mesmo tempo íbase abrindo paso a hipótese dunha posible desaparición non intencionada. Apareceu un coche calcinado a uns kilómetros que sí que xa levantaron sospeitas sobre a posible intervención de terceiras persoas na desaparición. O xulgado de Mondoñedo abriu unha investigación sobre o caso e decretou o segredo do sumario para facilitar as pescudas da Garda Civil, que durante estes 2 anos e pico foi atando cabos ata que a semana pasada lle comunicou a Javier Montero, o dono do coche queimado, que estaba sendo investigado por homicidio e ocultación de cadáver. Comunicáronlle na prisión de Bonxe onde cumpre condena por outros delitos, a vez que o citaban para unha reconstrución xudicial sobre o terreo. De entrada o sospeitoso non colaborou, pero o cabo acabou confesando que atropelara a Enrique accidentalmente e que abandonou o seu cadáver no Piñeiral de Quende, onde logo de varios días de rastrexo, con cans adestrados e un xeorradar, se localizaron varios restos. Encontraron 2 osos que lles parecen que son humanos. Non é nada claro. Tras as análisis forenses, sí parece que todo empeza a clarexarse, porque os restos coinciden co perfil xenético de Enrique Bolívar. Agora sí que houve un avance moi significativo, xa podemos ter coñecemento dos autos, o investigado pois parece que confesa. Empezamos a pechar o ciclo, pero bueno, realmente este ciclo pecharase cando haya condena. Por aquí, chico, por aquí. Outra investigación, neste caso na Coruña, trata de aclarar as circunstancias do falecemento dun home. Apareceu morto hai unha semana, pero é agora cando saltan as alarmas polas circunstancias nas que se atopou. E aínda máis chamativo, a cargo da investigación está a Unidade de Delitos Económicos e Fiscais da Garda Civil. A falta de resposta fixo saltar as alarmas. Eran 3 amigos y abrieron para ver si estaba bien y lo encontraron pues que había fallecido, porque estaba en la cama, que él creía que estaba muerto y ya está. Tendido na cama e con sinais de violencia, atoparon o martes pasado, pero non se descarta que levara días morto. No edificio nin viron, nin escoitaron, nin sospeitaron, ata que os amigos deron aviso e a rúa se encheu de coches policiais. Yo cuando bajé había 3 chavales ahí, que uno de ellos estaba llorando en ese banco, la policía delante de este portal, e varios coches aquí e en esa esquina de aí. Ben, hai moita policía, moitos coches de policía. Pero tuveron moito tempo. Hasta as 4:30, 5 menos cuarto, hasta que veo o coche da funeraria Apóstol, e depois vin baixar unha camilla con alguén. Cuando entró con mi hijo, en el portal, cuando llegamos del colegio, lo vi los policías que entran ahí, pero con maletas y con guantes en la mano. A vítima é un home marroquí de preto de 40 anos que traballaba nunha cadea de panaderías moi coñecida na cidade. No edificio nunca deu problemas, todo o contrario. Era un chico moi agradable, moi educado, siempre intentaba ayudarme todo lo que pudiera, si me veía con muchas bolsas me ayudaba a subir, era cordial.
De momento, investigación aberta a cargo da UDEF, a Unidade de Delincuencia Económica e Fiscal, que se interpreta como que algo intúen, pero de momento sen detidos. O condutor que atropelou en Mondariz o ciclista Samuel González négase a realizar a proba de alcolemia. Samuel quedou ferido grave despois de ser alcanzado polo vehículo e caer por un noiro. O accidente tivo lugar neste tramo da Nacional 120 a altura da parroquia de Meirol, en Mondariz. Por causas que aínda se descoñecen, o vehículo levou por diante o ciclista, que quedou inconsciente na beiravía tras caer por un noiro. O coche, que tamén acabou fora da vía, incendiouse e ardeu por completo. Que venía a mucha velocidad, parece ser que un coche que subía antes de llegar a Villasobroso le había adelantado de mala manera, incluso en curvas y todo. O ciclista Samuel González Carrera, campeón galego de ciclocross, quedou ferido de gravidade e foi trasladado nun helicóptero medicalizado ao Hospital Álvaro Cunqueiro, en Vigo. A Federación Ciclismo Galego emitiu un comunicado onde lamentan o sucedido e piden medios para garantir a seguridade dos ciclistas na estrada. Samuel ten 28 anos, traballa como bombeiro en Ponteareas e moi coñecido na zona. Es un bombero joven, conocido por todos, muy buen chaval y bueno, un poco fastidiado. Y luego la velocidad que tenía que traer ese tío es impresionante porque la frenada, hay más de 150 metros de frenada, con lo cual... A Garda Civil abriu unha investigación para esclarecer a causa do sinistro. O condutor do vehículo negouse a realizar as probas de alcolemia, polo que tamén se lle abriron diligencias por este feito. Esta autovía, a A3, está cortada en Cuenca por ese accidente en que se viron implicados dous camións. O choque, produciuse na localidade de Honrubia. Provocou ese aparatoso incendio. Arderon os dous camións. Os condutores dos vehículos feríronse, foron evacuados xa ao hospital. Para evitar o colapso cara a Madrid, a Garda Civil desviou o tráfico por unha ruta alternativa. En sentido Valencia, sí que se pode circular con normalidade, a dificultade está en sentido Madrid, xa ven que as ringleiras de vehículos foron importantes. La columna de humo sale vertical, no hace aire, entonces no hay afección a la A3, ningún problema en el sentido de Valencia que podría afectar a lo mejor a la visibilidad, pero no hay afección a la visibilidad en sentido de Valencia. E en Tenerife detiveron un fuxitivo reclamado por máis de 40 delitos en Polonia. O detido vivía coa súa muller e os fillos no sur da illa. Está reclamado pola xustiza polaca por delitos contra as persoas, por fabricación e tenza ilícita de armas, tráfico de drogas e por estafa. Podería ser condenado a case 500 anos de prisión no país do leste europeo. O crime machista de Luisiana nos Estados Unidos segue conmocionándonos despois de que un home matara 8 nenos, 7 eran fillos del. Os menores tiñan entre 1 e 14 anos. Atacounos dentro da vivenda familiar. Só un conseguiu fuxir, pero abateuno cando tentaba escapar polo tellado. A investigación apunta a un caso claro de violencia machista. O atacante quería facerlle dano a súa exparella, nai dos nenos. E de feito tamén disparou contra ela e contra outra muller. Están feridas de gravidade. O agresor morreu finalmente nun intercambio de disparos coa policía cando tentaba fuxir. Por certo que hoxe é o aniversario dun dos masacres máis recordados nos Estados Unidos, o do Instituto de Columbine, en Colorado. En 1999, 2 alumnos de secundaria mataron 12 compañeiros e un mestre e feriron de gravidade unha vintena antes de suicidárense. Todo en pouco menos de 50 minutos. Os asaltantes compraran varias pistolas, escopetas, explosivos e numerosa munición nunha feira sen ter que verificar a súa maioría de idade nin a ausencia de antecedentes. Tras Columbine, houbo máis de 400 tiroteos en aulas no país e mesmo en varios deles superouse o número de vítimas. Xoán Carlos de Borbón xa abandonou Galicia rumbo a Cascais. Durante a fin de semana que dedicou ás regatas en Sanxenxo, Xoán Carlos I tamén tivo tempo para gozar coa gastronomía do Salnés. Xoel.
Si, Marta, tanto dos produtos frescos da ría e dos mariscos nun restaurante o que xa costuma acudir no Grove, como tamén das carnes nas que está especializado este asador na localidade de Sanxenxo. De feito, foi o propio monarca o que escolleu personalmente da carta os produtos dos que gozou cos seus acompañantes. Tratouse dun chuletón de vaca e dun chuletón de boi galegos. O chef deste restaurante, Luis Rodríguez, que rexenta este establecemento, describiu a Xoán Carlos como unha persoa moi amable e tamén moi cercana, que mesmo saudou os traballadores tanto o entrar como o sair do local. Foi nestas mesas precisamente nas que degustou estes produtos don Xoán Carlos. Foi unha visita moi agardada e tamén que se suma a de outras personalidades que pasaron tamén por aquí, como é o caso, por exemplo, de Jennifer López durante o verán do ano pasado. A visita do monarca a Galiza xa rematou e a primeira neste ano 2026 en ela puido gozar tanto da súa afición á navegación como tamén a gastronomía do noso país. O escolleu el, eso sí é certo que o menú o elixeu el, pero bueno, eu levo sempre unha mostra de varias chuletas á mesa e os clientes pois deciden a que máis lles gusta ou se cortan outras pezas. En este caso, pois bueno, comeron dúas das pezas que eu levaba nas mans, unha vaca e un boi. Onde manda patrón, pero é de supoñer que non habría queixa coa elección gastronómica. No restaurante xa confiaban en que don Xoán Carlos os visitaría en algunha das súas estancias en Sanxenxo. Temos moitos clientes en común, amigos en común del, e xa nos dicíamos, non temos que vir con el, temos que vir con el. Esta semana foi a fecha por fin, e nos queremos sempre estar pois preto desta xente que busca pois a comida tranquila, a gastronomía e que ven disfrutar sen, bueno, pois escapando un pouco do epicentro que é a zona da costa. Non é o seu primeiro cliente famoso. En xuño pasado atenderon a Jennifer López. Tivemos moitísimas chamadas, moitísimas reservas a raíz da visita de Jennifer, que de feito non pudemos dar cabida a todas as chamadas porque era inviable. E quen sabe, con este novo comensal mediático, igual volve ser misión imposible facer unha reserva. Cando na gandeiría o Pazo de Lalín viron neste telexornal que unha vaca que tivera un parto triplo non o acababan de creer de todo. Pois ben, tan só unhas semanas despois a historia repetíase diante dos seus ollos e na súa propia corte. Non houve ningún problema, o primeiro saiu sobre as 2:20 da mañán e ás 3 menos cuarto xa estaban os tres no seu cortello. Na gandería o Pazo de Lalín andaban alerta con este parto porque o técnico de reproducción xa lles dixera que a vaca traía 2 crías, pero equivocáronse. Aquí é a primeira vez que temos un parto con 3, con 2 sí que se ten dado caso, de feito non hai moito tempo tivemos 2, pero con 3 eu non recordo, de feito é algo moi sorprendente. Si que aquí un veciño tuvo 3 fará 4 ou 5 meses, pero bueno, aquí na nosa explotación é a primeira vez. Unha semana despois os animais corren sans pola corte, son 2 xatas e un xato, din que medran de día en día. Bueno, ahora xa creceron, pero cando o día que naceron eu creo que nunca vira un becerriño tan pequeno. Son fillos de Chula, unha vaca leiteira que xa pariu 5 veces. Os animaliños seguen polo momento sen nome. Estamos barallando varios. Teño 3 amigas, bueno, somos aquí 3 amigas, entón pode ser Eva, Noelia e Cristian, porque o de Cristina é o que se pode poñer así máis masculino. Teño unha prima en Madrid que lle quere poñer Leire, Javi e Cris, pero bueno, hai moitos nombres. Ojalá se lle poidan poñer, que eso significará que quedan na casa. O haber femias e un macho no mesmo parto existe unha probabilidade alta de esterilidade nos animais. Unha proba de sangue determinará o seu futuro. A China é berce dunha das civilizacións máis importantes do mundo, unha potencia económica e sociopolítica e a súa lingua unha das máis faladas. Con todo, non é o idioma preferido para aprender. Hoxe saímos á rúa ver canto sabemos do chinés os galegos. De chinés nada. Hola, ni hao, creo. Konnichiwa ou algo así, no... Pues non sei, nunca me propuxen, nin teño tampouco moito interés. Malia que en Galicia viven máis de 3.000 chineses, non son quen de facer cambiar a percepción de que temos nós da súa lingua como un idioma complexo, indescifrable incluso. Hoxe 20 de abril celebramos o Día Internacional da Lingua Chinesa. Aquí, cando non entendemos absolutamente nada do que nos están a falar, dicimos que nos soa chinés, unha expresión que denota a distancia que nos separa. Preguntamos nas rúas se estarían dispostos a aprender chinés.
Pois eu creo que non. Eu creo que como moito, non. Creo que non. Ten pinta que é bastante difícil, sí. Nunca me propuxen nin teño tampouco moito interés. Para mí interés ninguno. Moi lejos está. Teño un neto que fala un fillo, pero eu... Inglés e chino son as dúas linguas que van dominar o mundo. E que unha das linguas máis faladas, tanto é así que en Nacións Unidas hai 193 estados membros, pero só 6 linguas son oficiais, e unha delas é o chinés. Saímos na busca de algunha palabra solta. Algo cosa fácil, solo saludable, ni hao, adiós o gracias, eso. Hola, ni hao, creo. Ni hao, que es hola. Wo jiao Pablo, que sería chámame Pablo. Pues ni hao ma, que es ¿cómo estás? Gracias, konnichiwa. Envidos a Chinatown. Era Funjin Kong Lungwa Fe Chinatown. Eso sé. Hay mucho dice está aprendiendo. Temos un inicio de semana con contrastes no tempo, sobre todo na provincia de Ourense. Ali teñen as temperaturas mínimas máis baixas e tamén as máximas máis altas de España. Para esta tarde rozarán na capital outra vez os 30 graus. É fresco a Brente estes días. Falta fai roupa de abrigo. 7 graus había a primeira hora na cidade de Ourense. E a temperatura mínima de Galicia e de España está en Calvos de Randín, só 0 graus. Para estar en primavera estaba fresco. Chaquetita, casi anorá. Polas tardes hai que quitar capas. En canto sae o sol, logo quece, así ata chegar aos 31 graus de onte en Ourense. Sorprendentemente, un dato que tamén estivo entre as máximas de España. Ayer, sobre todo, foi un dos días máis álgidos de temperatura, porque penso que pasamos dos 30 grados. Demasiada calor para o mes de abril. A provincia de Ourense marcando récords de frío e de calor. Para mí en Ourense hace muy calor en las noches, pero en las mañanas no. Pola mañá moito frío, pola tarde moito calor. É distinto, hai que vir e velo. Unha oscilación térmica de máis de 20 graus que fai complicado vestirse e atopamos contrastes ben curiosos. La verdad es que son diferencias moi grandes que al final non sabes ni que ponerte ni como ir. É moita diferencia, moita. Pero bueno, estamos acostumbrados. É o que hai, o noso corpo ten que aguantar de todo. Calor, frío e calor. Pero hoxe mañá seguiremos con calor, pero ollo que poden vir treboadas. Observar a eclipse de agosto é unha ocasión especial que pode selo aínda máis se vostedes escollen un escenario como a Praia das Catedrais en Lugo ou o Altar do Sol de Lalín. Aínda máis se esa observación está acompañada de explicacións dun dos astrónomos galegos de máis prestixio como o profesor do Cobo. E máis aínda se escollen vostedes esta casa, a Galega, para seguilo en directo. O 12 de agosto teremos unha programación especial dende a Coruña, pero con cámaras repartidos polos distintos puntos de Galicia onde se vai ver de mellor forma esa eclipse. Na plataforma galega.gal xa teñen os contidos. Despois de duras negociacións cos alcaldes de Ribadeo e de Lalín, que son para do Cobo como dúas pequenas patrias, o asunto quedou en táboas e o catedrático de Astronomía e profesor emérito da USC estará nos dous lugares á vez. Cando Dani un bo día, como bo alcalde que é, por me chamou a decirme se podía prescindir do profesor do Cobo, eu dixen, home, vai ser difícil porque nós levamos 20 anos e pico traballando con el. Entón, xusto o día que máis falta me fai, pois prestar chopala non é o máis aceitado. Apropiarse del non era a nosa vocación, sino desde un principio, pois, compartilo. Así vai ser grazas á maxia do audiovisual, así que as case 5.000 persoas que se xunten para ver a eclipse na Praia das Catedrais poderán ver e escoitar a do Cobo, que estará no Altar do Sol, este monumento megalítico en que os nosos ancestros, uns 3.000 anos antes de Cristo, lle fixeron un corredor ao grande astro para cada amencer do solsticio de inverno. Sabedes que as nubes son caprichosas, poden estar aquí ou alá, etc. Entón, tendo a posibilidade de poder observar a eclipse de dous sitios, pois temos o doble de posibilidades de poder ver, non? En Ribadeo a totalidade de eclipse durará 1 minuto 45 e en Lalín apenas 20 segundos. En ambos lugares haberá festa para acompañar o antes e despois da observación científica.
Hoxe temos un pequeno adianto das tormentas que nos van a acompañar, sobre todo mañá, algún episodio esporádico, como ven, nas zonas de montaña de Lugo tamén de Ourense, moita nube alta, algo de bretema aínda na Mariña, e as temperaturas seguen elevadas. É certo que quizáis non se acaden os valores tan altos como onte, pero ainda así a sensación de calor. Poden baixar un pouquiño na Costa da Coruña, quédense con eses 18 da Coruña ou eses 20 de Ferrol. Onte chegábamos aos 26 en Ferrol, e como sempre, despois da información deportiva, contámoslo todo. No Xapón activouse a alerta por tsunami despois de que se rexistrara un terremoto na costa do centro do país. O sismo, que foi de 7,5 graus, produciuse contra as 5 da tarde hora xaponesa. Daquela emitiuse unha alerta por tsunami con posibilidade de que haxa ondas de ata 3 metros. As autoridades pedironlle á poboación das zonas afectadas que evacúen os cidadáns a lugares seguros. Hoxe 20 de abril, para moitos pode parecer increíble, pero esa canción que intuímos de fondo, que seguimos cantando aínda, cumpriu xa 35 anos. Son os Celtas Cortos, converteuse nun auténtico himno para varias xeracións. Así nos despedimos.